Non, digades o que queirades, os galos non son agora tan fermosos como nos tempos da miña nenez. Os galos que hoxe vexo son brancos, grises, as cristas pequeneiras e moradas, as colas como de galiña, curtas, raquenas. Cando eu era unha cativa, outros galos nos cantaban. Eran unhas aves ergueitas, lanzás, maxestosas, cristas vermellas, que pendiaban co pesadume, feros peteiros, ollos acesos, colo trasnosolado, elene e fonse prumaxe, pendentes azas, esporas douradas, e a cola un chafarís de lumes e de sombras, con aquelas longas prumas, corvas como caxatos, como vagos de pegureiros, de bispos orientás. Algo de militar, de real, de pontifical había naqueles galos. Capitáns de frades, príncipes idumeos, arquimandritas siríacos, feitos todos de lóstregos, de veludos, de arquivoltas, de arcos de vella, de solpores de roibéns. Así era o galo máis antigo que lembro. Si vivira agora, tería 35 anos de idade, cecais. Reinaba no curro daquela casa onde pasábamos o varán. O meu pai viña os sábados, era novo e nos bicaba con ledicia. Merendábamos tostadas de pan con manteiga e zuque. Tiñamos unha cabuxa tan garimosa e tenra que saía connosco e ía tras de nós, como un cadeliño, polas corredoiras, cando andábamos a cazar grilos. Moito quería eu aos animais.